a terceira das conversas e antes de ter un debate no cal todo o mundo terá a oportunidade de falar e de transmitir a súa opinión, pois é da man de Paulo Porta, que nos vai a falar dos debuxos de guerra, que mesmo para min foron sempre unha sorpresa dentro do ámbito artístico galego e tamén dentro da obra de Arturo Souto, non? Dais unha desas sombras das que falábamos tanto eu ao principio como María ahora sobre o descoñecemento que ainda temos dos nosos creadores, non? A raíz da publicación dese libro no ano 2002, certamente nese 2002 ese libro non chegou a min, senón que chegou varios anos despois, pois foi todo un descubrimento, non? E dai pois un pouco o meu interese porque Paulo estivese hoxe aquí, que quen mellor os coñece e quen máis traballou sobre eles, co cal cando lle chamei para que participase, pois tamén dende o primeiro momento me dixo que sí, que estaba encantado, pois para min foi unha gran alegría, non? Porque penso que un pouco se pechaba así, pois da mellor maneira esta xornada, non? Un pouco indo do general ao máis concreto, non? Paulo Porta naceu en Marín, foi profesor de debuxo catedrático no IES Arcebispo Xelmídez de Santiago ata 2021, ano no que se prexubilou, artista plástico e investigador. Entre os temas que estudou destaca a obra gráfica de guerra de dous artistas galegos, Castelao e Souto. É autor das seguintes publicacións: 1937, Castelao e Souto en Valencia, dúas teses para a valoración da evolución estética de Castelao, a Guerra Civil, capítulo do catálogo da mostra antolóxica de Arturo Souto, da Fundación Pedro Barrié de Damaza, do que falei antes, Arte en Loita, comunicación no Congreso Castelao co pensamento en Galiza, e da biografía de Arturo Souto de Edicións A Nosa Terra de 2002, e o libro A Guerra de Arturo Souto, tamén de Edicións A Nosa Terra de 2002. Paulo, teu turno, moitas grazas. Gracias a ti. Bueno, moi boas tardes a todos. Perdonades se teño algún esporádico ataque de tos, estive co COVID fai moi poucos días. Pero bueno, vamos a ver. Efectivamente, Souto foi unha sorpresa para min tamén. E, de feito, eu fui un investigador ocasional, casi, eu que sei, por carambola, con ese tipo de cousas. Sucede que nos anos 80 eu estaba facendo Belas Artes en Valencia. O movimento renovador da arte galega xa era un tema que me interesaba moito. De feito, calquera traballo de tipo que tiña que facer na carreira de tipo para historia da arte ou teoría da arte, procuraban cauzalo sempre por aí. E recordo que houve unha vez, debía estar acabando o terceiro, no ano 82, que un dos meus profesores de historia díxome, pois mira que tes tema coa arte galega. Recordas os cadros de Souto que se atoparon aquí facía daquela 12 anos? Que cadros de Souto? Sí, os cadros que se expuxeron aquí na Galería Vale 30 aínda existe, non está no mesmo sitio, pero está por ali e tal, e ademais eses cadros son os que están hoxe no Museo do Castro de Sada, que me dís? Bueno, total, que aí empecé, claro. Collín esa primeira pista, fun a buscar a Galería Vale 30 ao mismo xefe, ao mesmo director da galería, que era Vicente García, e enseguida empecé a falar con ele. Estive 3 ou 4 días indo por ali para falar. Entón, bueno, contoume a historia, máis ou menos xa, a súa parte, que era que, efectivamente, que alguén atopara nun almacén do estudio de José Sabina Parra un rolo con varios óleos que cando un día alguén dixo, pois vamos a desfacer isto a ver que é, resulta que as firmas eran de Souto. Isto foi no ano 67, creo. Restauráronse, Vicente García mesmo comprounos e puxose en contacto con Díaz Pardo. Bueno, total, que como eu andaba entre Valencia
e Galicia, e casualmente a casa familiar do meu pai está en Osedo, ao lado do Castro, e non por casualidade, porque resulta que somos parientes da muller de Isaac, pois fun a mirar ben de cerca os cadros de Souto, que xa os vira algunha vez, e pensando xa en facer algo con aquela información, pois algún traballo, xa empecé a pensar na tesina realmente naquele momento, faltábame 2 anos. Pedín por escrito pois fotografías das obras de Souto que había no Museo Carlos Maside. Ben, dixeronme, pois nada, se pasas por aquí en 10 ou 15 días, e resulta que cando volvín a pasar estaba Isaac esperándome, non? El xa deixara aviso. Cando este señor veña por estas fotografías, que fale conmigo. Bueno, démonos a conocer e enseguida dixo, ti que estás facendo ou que pretendes facer? Dixe, pois mira, estou en Valencia e de momento non pretendo facer nada, pero, bueno, se realmente aquí hai unha historia interesante, a mí non me disgustaría facer un traballo sobre isto e tal. Entón, bueno, estivemos falando moito, todo isto e tal, e xa me dixo, bueno, pois nestes 2 anos que che quedan, prepara a tesina se queres e todo o que vai a estar, temos que ir falando desto, porque ademais, cando teñas o traballo feito, quero publicalo. Eso xa mo dixo 2 anos antes de realmente ter nada serio feito, non? Bueno, efectivamente, os 2 últimos anos de carreira, pois dediqueime en Valencia a visitar a toda a xente que podía. Por exemplo, José Renau, pois por 6 meses, acababa de morrer. Se non era unha fonte de información pois valiosísima. Pero, bueno, falei co seu cuñado, con Antonio Ballester, que era pai de outro profesor meu de Bellas Artes, de Jordi Ballester. Casi falei con Gil Albert, non falei con Galla porque non quixo, pero falei con Pérez Contel, falei nas vacacións con Colmeiro, con Granel, empecé a falar do tema. Curiosamente, enfoqueino sobre Souto, sobre todo en Valencia, pero chegado certo momento deime conta de que calquera persona coa que empezara falando de Souto acababa falando tamén de Castelao. Pola simple razón de que o recordo que tiñan de Souto estaba moi asociado ao recordo que tiñan de Castelao no ano da guerra. Bueno, o mesmo Isaac realmente foi quen, chegado un momento, me dixo nada, se o traballo ten que ir de Souto e de Castelao, non parece que se vayan a estorbar, sobre todo porque a conxunción dos dous durante un ano moi específico e moi especial en Valencia, pois pode dar lugar a isto, e senón, pois, veremos de facer 2 traballos diferentes. Bueno, total, a cousa foi así. Fun capaz de aportar algúns datos porque o meu método de búsqueda pois era moi rudimentario, non? Eu seguía unha pista e, como decía meu pai, que era profesor de historia tamén algunhas veces, cando vía un artículo interesante sobre un tema e había posibilidade, el sempre decía, isto quero velo eu cos meus propios ollos globos oculares. E entón, efectivamente, cando se falaban de algo, había que ir ás fontes, había que ir a buscar o original, ou había que ver onde estaba isto. Bueno, falei en Valencia sobre todo con Pérez Contel, que era, naquel momento, tiña 89 anos, pero recordaba moito a estancia de Souto e estivo implicado en bastantes cousas porque era o típico artista valenciano moi metido nas artes gráficas e, entre outras cousas, foi quen levara a Castelao a imprenta durada Calle Arrancapinos a que pasase a litografías os seus dibuixos de Galicia Mártir e de Atila en Galicia. E preparou el mesmo e maquetou algún dos álbums dos que imos falar agora, non? Bueno, traio un montón de diapositivas, entón vou falar moi pouco. A mí xa me aforrastes moito traballo, porque mira, se iba a mencionar algún artista máis ou menos coñecido en relación ao estilo que Souto destapou no ano 37, pois mira, Kirchner, Cézanne, Gauguin e Chagall, que xa dixeches ti, pois xa nada. Eu simplemente vou a tratar de enrollarme pouco e enseñarvos a maioría do que teño por aquí. Efectivamente, naquela época, cando eu traballei nesto, o que se coñecía de Souto era isto. O libro de Arturo Souto, que foi precisamente o da exposición do 69 que se fixo cos cadros que se compraron a Vicente García, e unha reedición do álbum Dibuixos da Guerra, do que se encargara, sobre todo, Luis Seoane, no ano 77, non? E que ten algunhas curiosidades que vos comentarei. Bueno,
vamos ao ano 36 xa, por ir non exactamente cronolóxicamente, pero vamos a revisar o ano, non? Este é o Palacio de Zabálburu, en Madrid, sede da Alianza de Intelectuais Antifeixistas no 36, que a quen se afilia, donde se afilia inmediatamente que empeza a guerra, Arturo Souto, como tamén Dieste e algúns máis, que tampouco vamos a andar nomeando seguidamente, non? A ver, quero me enrollar pouco, pero hai 3 ou 4 detalles que podo aportar que son novedosos. Por exemplo, a faceta humana e o carácter de Arturo Souto. Pérez Contel tratouno moito, e eu falei con Pérez Contel, non sei, como 15 días, durante ano e medio. Decíame el, a ver, Souto, que tiña un poquinho de cara de tonto, era moi simpático, máis ben calado, pero simpático. Decía, era un carácter, nos xogábamos sempre a comparalo con Alberti. Alberti quería impoñer a súa personalidade, quería gañar as discusións, digamos, pola brava, e Souto, que era moi gallego, pois era tranquilo, deixaba falar, e ao final, con media sonrisa, xa lle destapaba a mitad dos argumentos. Decía, era moi pacífico, pero estaba en todas partes, porque era o típico amigo que non tiña iniciativa, pero era o primeiro en apuntarse. E dicía, e despois trataba moito a xente como Rafael Dieste, que era o armadanzas. Ocurríase unha cousa, quen se apunta a isto? Pum! Souto xa era o primeiro que estaba ali disposto a ir a donde fose, a firmar o manifesto que fose, a participar en calquera actividade ou a facerse cargo desta maquetación, desta ilustración, desta aquilo. Entón, sabedes que en 1936, en novembro, bueno, puxen esta ilustración aquí porque foi feita para o Mono Azul en Madrid. O Mono Azul era unha revista que levaba, sobre todo, Dieste na Asociación de Intelectuais, na Alianza de Intelectuais, perdón. E, por certo, Mono Azul refírese ao mono de traballo, non ao animal, que algunhas veces é. Entón, en Valencia foron levados dende Madrid por seguridade e tamén para que seguisen producindo unha serie de intelectuais e unha serie de artistas plásticos, escritores, etc. Por exemplo, neste edificio que é o número 42 da Rúa da Paz de Valencia, un antigo hotel medio modernista que se construíra para a exposición de 1908, aquí foron levadas persoas como Arteta, como Machado, como Castelao. De feito, pois, bueno, dato curioso, neste edificio que vedes aí, fixéronse as estampas de Galicia Mártir e de Atila en Galicia e algúns dibuixos máis, como moi probablemente o original que deu lugar a esa imaxe que temos aí. Pois nunha habitación e nunha mesa pequena deste edificio, porque, entre outras cousas, Castelao, que foi levado ali como político, que tiña uns problemas de visión tremendos e, digamos, do que ninguén esperaba naquel momento que se destapase a facer obra gráfica, sorprendeu a todo o mundo co álbum Atila en Galicia Mártir, foi o primeiro. Sorprendeunos. Bastante cerca dali, bastante cerca son, pois, 50 metros, o mellor, na rúa Trinquete de Caballeros. Aquí temos dúas fotografías que tomei dende dos ángulos diferentes, porque realmente as rúas que flanquean este edificio son moi estreitas. Aquí viviron Dieste, coa súa muller, Carmen Muñoz, coa que tamén falei varias veces, e Souto, nunha habitación que estaba pegada a deles. Parece que Juan Chabás tamén vivía na habitación seguinte, tamén foi moi amigo de... Bueno, era un escritor da xeneración do 27 que tiña fama de guapo. E parece que eran moi amigos todos, non? Na Alianza de Intelectuais, pois aquí temos dúas ou tres fotografías que se conservan por aí. Había habitacións en 2 pisos, en un edificio bastante grande, onde non parece, que era onde se aloxaba toda esta xente, e despois había un piso semiático onde había taller incluso litográfico, talleres de creación plástica, e aquí os intelectuais, os da Alianza de Intelectuais Antifascistas, tanto os de Valencia, que non me envían ali, como os digamos, aloxados, pois traballaban. Teño un par de fotografías, son carteles sobre todo os que estamos vendo, e incluso unha foto moi simpática do camión que conseguiron
para cando había que levar materiais de uns sitios para outro. As dúas persoas da esquerda son José Renau e Manuela Ballester, e a cuarta é Tonico Ballester, irmão de Manuela, con quen tamén me entrevistei, e, como dixen antes, pai de un profesor meu. Como vedes, tiven bastante fácil o acceso a algunhas personas. Este camión foi moi probablemente un dos 2 ou 3 camións que levaron material á exposición de París do ano 37. Aínda que as obras de Souto nesa exposición, non podemos asegurar ningunha, e máis hai moitas dúbidas. Despois falamos contra o final. Moi ben. Vou a ver se diferencio 2 ou 3 planos na actividade artística de Souto a partir do finais de novembro do 36, cando chegan a Valencia. Creo que chegaron sobre o día 25 de novembro ou algo así. Hai 3 publicacións e as 3 están relacionadas coa Alianza de Intelectuais. De feito, eu creo que son as ilustracións polas que Souto non cobrou. É dicir, neste sentido, as máis desinteresadas. Porque Souto non é que fose un pesetero, pero andaba sempre moi apurado de cartos. Moito. Casou moi novo, a muller non traballaba, tiña 2 fillos, e dende a Academia de Roma hasta aquí en Valencia e en todas partes pedía, por favor, que se lle facilitase un local para pintar e outro para vivir, porque non podía afrontar gastos. Pero, bueno, aquí a man de Dieste, digamos, faime supoñer, polo menos a min, que estes dibuixos foron, pois, digamos, os primeiros e, ademais, completamente voluntariosos, non? 4 dibuixos en El Buco Rojo. El Buco Rojo, unha revista da que só apareceu un número, creo que sobre o 10 ou 12 de decembro do 36, donde estaba Dieste, Souto, Sánchez do Barbudo, Ramón Galla, bueno, eran 7 ou 8. Son ilustracións a tinta, algunhas veces dominan máis as pinceladas, outras máis ben aquí a pluma, e son estas 4 ilustracións. Aquí, sin embargo, esta última, claramente son máis ben pinceladas, que é unha homenaxe ao primeiro mártir importante da Guerra Civil, Buenaventura Durruti. Bueno, eses 4 dibuixos de Souto, de factura bastante boa. E El Buque Rojo chamábase así un poema de Gil Albert de homenaxe a este barco, o Komsomol, que era un barco ruso que chegara polo Mediterráneo con axuda humanitaria, víveres e moitas outras cousas. Despois, os fascistas dixeron que traía armas e enseguida, en 2 ou 3 meses, creo que o afundiron. Pero El Buque Rojo era realmente unha revista dedicada ou de homenaxe a este barco. Despois houve outros 2 primeiros intentos de publicación da Alianza de Intelectuais en Valencia que tampouco tiveron moito recorrido. Ataque, donde había tamén este dibuixo a pincel de Souto, e Unidade Antifascista, donde houve este outro a plumilla. A ver, eu digo algunhas veces pinceladas, plumillas e tal, como vedes, pasa unha cousa con todos estes dibuixos de guerra, non? Para ver un original é casi imposible. É dicir, telos que ir a recoller nas hemerotecas, reproducilos como poidas ou que xos reproduzan, e máis da mitad das veces son dibuixos degenerados en canto a grafismo. Podes intuir máis ou menos como era original, pero poucas veces se chega a ver claramente cal é o trazo. Pero, bueno, seguimos. Efectivamente, eu quería ver cos meus propios globos oculares, como dicía meu pai, todo o que había por aí citado en libros. Xa había varias publicacións daquela sobre o movimento renovador, sobre Souto, e nese álbum que preparara Luís Seoane no 77, que publicou Ixá tamén, hai un dato que, claro, un tarda despois moitos anos en atar os cabos e dicir, mira, de onde ven isto, non? Hai un dato que é que Souto traballaba e ilustraba moito en El Combatiente. A ver, de onde veu isto? El Combatiente del Este foi a última publicación da que Dieste foi responsable, pero xa no ano 38-39, cando Souto non tiña nada que ver con estas movidas. Pero, bueno, Luís Seoane, que debía escribir
debía ter boa memoria, pero escribía de memoria claramente, pois puxo este dato aquí. E este dato pois foi sendo un erro persistente nas publicacións, de forma que un servidor pasouse horas e horas na Hemeroteca Municipal de Madrid, na Demagogia de Valencia, no Servicio Histórico de Salamanca, tal, mirando números del Combatiente, porque ademais estas revistas nunca tes a colección completa no sitio, horas e horas para ver onde coño estaban os dibuixos de Souto del Combatiente. Hasta que xa publicado o meu primeiro traballo no 85 aparece un artículo de Gamonal, un historiador granadino, donde me pon na pista que non era el combatiente, era el comisario. E cando por fin vou a ver a Salamanca, que era onde máis números quedaban, os exemplares del comisario, pois aí están os principais, quizá, dibuixos de Souto. Aquí xa entramos noutro plano, pero bueno, vamos a ver uns cuantos rapidamente. El comisario era bisemanal, é dicir, 2 números cada semana, e empezou o 14 de xaneiro. Este chamase Vocación del comisario ruso, unha referencia a unha obra literaria, portada de Souto, varios dibuixos de Souto nas páxinas interiores. Como vedes, dibuixos bastante simples, a pluma, moi didácticos, moi clariños de ver. Isto claramente era un encargo. Era un encargo que se facía a Souto. Portada do número 2. Empezamos, se queredes, a notar algunhas cousas que van a dominar nos dibuixos de Souto de Guerra, que, por exemplo, o gusto polos formatos máis ben cuadrados. Aínda que veredes que os formatos moi verticais ou moi horizontais, que os que traballamos algo nesto sabemos que son moi exixentes, pois Souto defendíaos e arreglábaos con moita destreza, non? Moi ben, número 3 del comisario. Outra cousa bastante característica del, que era a división en diagonal de dos planos da imaxe. Bueno, dibuixos, algúns bastante toscos e sinxelos, pero, bueno, eu procuro non desperdiciar nada. Portada do número 4, portada do número 5... Ben, está claro que este boletín tiña un uso didáctico e que se Souto tivo moito campo para traballar neste momento foi porque a mentalidade, a unión, non sei como se di, bueno, fallame todo. Perdón. Realmente, bueno, estou querendo topar unha palabra, sigo para adiante. Eran moi didácticos porque se querían manter unha mentalidade alta, non me acordo como se di, estou cansado de dicilo, a moral, digamos, do combatiente, e, digamos, a coordinación entre os comisarios de guerra. Entón, estes boletíns enfrentábanse a un problema, e era que, naquel momento, o nivel de alfabetización, ou, se queremos, o contrario, de analfabetismo, da población, hoxe nos parecería intolerable, pero daquela era o que había, non? Entón, os dibuixantes realmente tiñan unha demanda importante de dibuixos para acompañar casi todas as instruccións que se daban para os frentes de guerra, non? Ben, vou pasar algúns máis. Todos estes dibuixos que non estiveron no meu primeiro traballo, pero, por suposto, sí no que se fixo 13 anos despois na Fundación Barrié, pois estaban efectivamente no boletín El Comisario. Do número 1 ao número 10, a portada sempre era un dibuixo de Souto. Vedes que, salvo algunhas excepcións, como este de aquí, este Centinela, que ilustrou un texto de Tristán Zara, Souto íbase sempre que podía formato cuadrado, e realmente chama atención o ben que solventa, con poucos elementos sempre, a composición e a utilización do espacio. Despois veremos algúns exemplos. Ben, a que se debeu toda esta actividade en El Comisario? Pois non pertenecía á Alianza de Intelectuais, pero tiña como responsable a este señor, Gabriel García Maroto, que sí que era en Madrid
un dos principais responsables da Alianza Intelectual, pero que xa en Valencia foi subcomisario de propaganda. Entón, este señor era moi amigo de Souto tamén e foi o que tirou de Souto para un montón de cousas. Fixadevos se se pode tirar de unha persona e exprimila, que en marzo e abril as colaboracións de Souto en el comisario decaíron visiblemente porque tiña outros encargos que a este señor lle interesaban máis. E, en concreto, non era un anuario, pero era un informe semestral das actividades do subcomisariado de propaganda durante os 7 primeiros meses de guerra, que se publicou en maio, e que se titula así: Propaganda e cultura en los frentes de guerra. Propaganda e cultura que en aquel momento, digamos, non eran termos demasiado antagónicos, sino que se trataba de identificarlos. Bueno, este anuario tivo unha parte gráfica moi importante e había ilustracións de Souto por todas partes. Entón, vamos a ir vendo algunhas. Había uns pequenos textos, supoño que do propio García Maroto, acompañados por dibuixos de Souto, xa, digamos, un pouco máis elaborados que os que facía para el comisario, ¿no? En el comisario notábase bastante que eran dibuixos resoltos rapidamente, con predominio das pinceladas, donde él era moi diesto, sobre todo por toda a experiencia que tiña da factura de estampas nos anos 20, non? Pero aquí eran, sobre todo, dibuixos a pluma, los nacionales, el ejército, la monarquía y el clero, el triunfo, el pueblo en armas, e unha combinación de dibuixos. A dereita é unha combinación de dibuixos que eu tamén estou casi seguro de que non son combinacións que fixese Arturo Souto, sino que facía García Maroto cos dibuixos que non atopaban un sitio claro de Arturo Souto, combinados algunhas veces. A propia portada do álbum Los dibujantes de la guerra de España, está claro que é un montaxe así. Pero, bueno, sigamos vendo. Aquí aparecen os primeiros dibuixos de guerra de Souto, que son realmente unha serie, que a serie titúlase Trayectoria, e son 12 dibuixos que, ademais, non acompañan a nada, simplemente levan un pé escrito, que me extrañaría moito que fose de Souto, un pé escrito e un título. Son 12 dibuixos bastante elaborados dentro do que cabe, bastante cuadrados, e, ademais, a páxina completa que aparecen nun informe. A ver, nun informe non ten excesivo sentido que dediques 12 páxinas a unha serie de dibuixos, sin máis. Sin embargo, aquí aparecen os 12 dibuixos de Souto. Teño os títulos por aquí, aínda que os sei casi todos, non me vou andar mirando. Xoga moito pois a ir a un bando ou a outro. Este chámase La Vieja España, Los Nacionales, Los Militares, despois pasan 2 ou 3 dibuixos ao bando, digamos, propio, Os Milicianos, El Nuevo Jefe, El Comisario. Sí, aquí tamén hai... Os títulos son moi interesantes, por iso non quero pasalos tampouco. Nuestros enemigos, non merece moita explicación. Nuestros amigos, que xa apareceu antes, efectivamente unha figura moi xagaliana, resolvendo a composición cuadrada, e unha homenaxe bastante explícita aos 2 únicos países que nese momento se posicionaron claramente a favor da República Española, que foron Rusia e México. Los neutrales, aí hai un esquema por arriba, uns cabalos que recordan moito a un óleo tamén bastante coñecido, que debe ser posterior, dos 4 xinetes do Apocalipsis. Soldado del pueblo, Trayectoria e triunfo, outros son, como vedes, menos interesantes porque o mellor o simbolismo non deixa lugar a moita máis cousa, non? E Nueva España, en contraposición a Vieja España, que era o primeiro da serie. Bueno, no mesmo informe temos esta serie de 12 dibuixos, tiñamos 4 nas primeiras páxinas, e despois danse unha serie de
de programas ou de puntos nos que se estivo basando toda a propaganda enviada aos frentes, donde aparecían en negativo e nos bordes outros dibuixos bastante máis elementais tamén de Arturo Souto. Aparecían en negativo, quizá por refrescar un pouco visualmente a lectura deste informe, e eu xa vos presento tamén en positivo, que é como naturalmente os debeu dibuixar Arturo Souto. Pero, bueno, son moi elementais, xa digo. Todo isto aparece no mesmo informe Propaganda e Cultura. E despois, no mesmo informe tamén, varias portadas e cartaces. A ver, Souto xa sabedes que non foi precisamente cartelista. Cóntase cos dedos dunha man as obras de Souto, que podemos decir isto é un cartaz, non? Un cartel. Interesáballe outras cousas. Despois que dibuxos seus aparecesen por aí en composicións como eran pasquines e cosas así, bueno, pois sí, eso sí. Pero el seguro que entregaba solamente os dibuxos. Aquí temos algúns, estos eran como unha especie de pósters que se pegaban por aí nos cuartéis e nos frentes. En este informe, Propaganda e Cultura nos frentes de guerra, pois aparecen as portadas de varios libros que tamén me serviron de pista para ir ás hemerotecas e ás bibliotecas a buscar obra de Souto ilustrativa. Pero, bueno, Independencia, Frente Único, estas teñen algo en común, que son poemas de Pedro Garfias. Entón, bueno, por respirar tamén un pouco visualmente, aquí temos outra fotografía que foi tomada na casa de Souto en 1952, e está moi ben pola colección de personaxes que aparecen aí. Dende a esquerda, o primeiro é León Felipe, Arturo Souto, Moreno Villa. Bueno, León Felipe e Moreno Villa son do tempo de Castelao, digamos, non? Xa era xente máis maior. Juan Rejano, que foi moi amigo de Souto, pero sobre todo no exilio. E o seguinte, o que está máis alto, é Pedro Garfias. Pedro Garfias, que era un deses personaxes curiosos porque era un escritor, poeta sobre todo, moi recoñecido, pero ao mesmo tempo foi comisario delegado de guerra, é dicir, tomou unhas responsabilidades xa en canto á organización da milicia tamén. Bueno, o seguinte é Jorge Guillén, da xeración do 27, e o último, pois, a verdade é que eu non o coñezo, non sei quen é realmente, é un tal Pascual del Roncal. Moi ben, pois, de Pedro Garfias, ese que está de oscuro no medio, eran, por exemplo, este libro, Poesías de la Guerra, que se editou naquel momento, donde no informe aparecía a portada e despois eu atopei uns cuantos dibuxos máis, que son estes, que resulta que son despois tamén os que aparecen en bastantes pasquíns, cartaces e unha chea de boletíns de guerra. Non o dixen antes, pero, a ver, para sacar un boletín de guerra naquel momento non debía facer falta moito. O que si debía ser difícil era buscar un nome, porque xuro vos que un chega á Hemeroteca Municipal de Madrid, por exemplo, e só na sección Guerra Civil aparece de repente un catálogo de 2.500 publicacións e todos eran boletíns de tal batallón, de tal sitio, de tal organización deste sitio, e ao final acaban todos chamándose igual. E, ademais, por outra parte, ti poste a ler, a facer un rastreo, un pouco a botar unha rede, é dicir, tráeme este microfilm que trae 7 publicacións, e en 7 publicacións, pois en 4 ou 5 había dibuxos de Souto. Que pasa? Que acababan sendo os mesmos dibuxos sempre. Eu fui despois procurando enterarme de cada dibuxo realmente de onde partiu. Pero moitos destes dibuxos despois aparecían nunha chea de revistas. O propio seu comisariado de propaganda, que seguramente remuneraba ou axudaba algo a manutención a cambio de toda esta produción a Souto, despois, digamos que daba permiso ou licenciaba os dibuxos para calquera boletín que andivese por aí. Pero veredes que tamén hai outras obras que Souto se reservaba un pouco para sí, para as súas exposicións e para sacarlle rendimento, digamos, el que o necesitaba. Pero, bueno, El resplandor de España, de Vicente Sáez, un costarricente moi involucrado na resistencia. E, a ver, aquí hai 20 e tantas ilustracións. Vou a saltarme un pouco a orde cronolóxica para enseñarvos
3 ou 4 libros e acabar, digamos, co que era a ilustración de libros, que tamén debía ser por encargo. Non é que sexan os mellores dibuixos de Souto, pero a min gustame esta colección, El resplandor de España, chamase o libro, un libro bastante histórico, porque era un libro xa de por sí bastante vertical e ademais a unha columna e que había que ilustralo pola beira. Polo tanto, problema gráfico, composicións moi verticais. E realmente aquí vemos todo un catálogo, todo un muestrario de recursos gráficos de Arturo Souto de como resolveron a composición moi vertical. Veredes que hai unha variedade increíble de cousas que se lle ocurren para resolver isto. Estes non son os máis verticais, precisamente, pero veremos outros. Perspectivas, solapamentos, contraplanos, figuras simbólicas, hai un pouco de todo, non? Hai divisións así. Deben ser casi os últimos, deben ser estes. Alguna referencia, claro, non? A salvaguardar, pois, os cadros do Museo do Prado, cando os bombardeos e isto. Pero vedes, non? Que, aínda que se repiten algunhas cousas, digamos, das máis características de Souto, como esas figuras flotando polo aire de vez en cando, realmente a variedade de recursos a min pareceme moi, moi interesante. Sigamos, veña. Defensa e Victoria de Pozo Blanco, nada, este é unha portada dun libro de Antonio Porras. Un folleto que se editou con un discurso de Largo Caballero. Unha colección de narracións, Los guerrilleros rojos de Extremadura, que eran 8 narracións, pero que só teño noticia de que se publicasen 3, as 3 con portadas de Souto e algúns dibuixos interiores, de un tal Lázaro, non sei exactamente quen é, porque hai 2 ou 3 Lázaros sospeitosos, incluso un mencionado por Luís Seoane, un profesor de Ourense, pero bueno, non acabo de saber quen era este Lázaro. Pero bueno, La bandera roja, que despois fun buscar as hemerotecas e atopei algúns dibuixos, bueno, 2 máis primarios ao mellor. El castillo de la Zagala, que foi o segundo. Por certo, Souto dibuixaba moito cabalos porque sei que era un enamorado dos cabalos e que xa lle houvese gustado haber sido menos trashumante para poder ter algún cabalo. Dibuxa cabalos con moita frecuencia. 5 mujeres rojas, que creo que tamén ten. Ben, que máis? Estas son ilustracións para un número especial da revista La Hora, que xa foi un pouco máis tarde, en xulio. Dibuixos a pluma, non se ven excesivamente ben, pero, bueno, dibuixos moi interesantes tamén. Este era Eres útil a la patria, un libro de Rodolfo Viñas dedicado aos mutilados de guerra. Tamén ten unhas cuantas ilustracións de Souto. E estes, que non sei se son 6 ou 8, son de un libro de Julián Zugazagoitia, que leín en algún sitio, que foi tamén unha das persoas que no momento de saltar a América axudaron a Arturo Souto, ou quizá a ir a Francia primeiro, e que foi un libro ilustrado por Souto e publicado xa en París en 1940. O que pasa é que preferín unilo a estes anteriores e así deixar, digamos... Ben, un detalle antes de seguir, xa non me falta moito, Un detalle antes de seguir. Vos fixadvos a cantidade de cousas que vos acabo de enseñar, así un pouco a bola pluma, e este informe publicouse en maio do 37 e Souto estaba dende finais de novembro do 36 en Valencia. Por tanto, en 5 meses, imaginadevos a cantidad de dibuixos que saíron da man do Souto, e agora pensade que, ademais, Souto tiña xa prácticamente preparado un álbum de dibuixos de guerra e unha exposición, nada menos. Que facían os cadros de Souto no estudio Sabina? Pois vamos a ver. El era un home coa súa rutina, que madrugaba moito e pola mañán quería pintar, pola tarde pasear e a tardiña ou a noite dibuixar. Isto decían incluso os fillos cando estivemos nas conferencias da exposición da Fundación Barrié.
A rutina debía ser máis ou menos semellante. Entón, había un aliancista, pero que era valenciano, e que iba sobrado, porque era de familia valenciana, tiña varios locales e un estudio, sei que a todo trapo, José Sabina Parra, e foi o que lle dixo, nada, vente ao meu estudio polas mañás e aquí pintas. Entón, casi todo o que levamos visto hasta este momento está feito a certas horas do día, pero realmente Souto marchábase pola mañán a pintar os seus cadros e as súas acuarelas porque quería facer unha exposición. Sin embargo, no mes de finais de maio aparece este álbum. Quen foi outra vez o Armadanzas? García Maroto, outra vez. Que pasa? Que como o seu informe sobre as actividades do seu comisariado de propaganda pois tivo moito éxito e tamén tiveran un sorprendente éxito o álbum Galicia Mártir de Castelao e un que se estaba vendendo nese momento, El sitio de Madrid, de Francisco Mateos, que era un dibuixo moi caricaturizado, o tipo este debeu decir, vamos a probar tamén con Edicións El Comisario, a facer álbuns de dibuixos, porque a xente estaba demandando non só que lle ilustrases libros, pasquíns, ou informes ou revistas. A xente estaba demandando tamén poder ter as estampas na casa como obra artística. Entón, este foi o primeiro ensaio. Son 26 dibuixos e deses 26, 13, a mitade xusta, máis esta composición de portada son de Souto. Por tanto, podemos supoñer ou que era dos máis productivos ou o dibuixante favorito de García Maroto. Pero ben, esta é a composición de 3 dibuixos da portada e despois veñen outras 13 de Arturo Souto. Non sei se merece a pena que vos vaya dicindo os títulos, pero bueno, El Ejército Nacional, Quinta Columna, Fortaleza, En las trincheras, Hacia el frente. Estes dous tamén os debía ter no seu poder Luis Seoane, porque aparecen como preámbulo os dibuixos da guerra tamén nesta edición de aquí. Sigo, vamos a ir vendo. Tamén aparecen, entre eles, se recuperan 2 ou 3 portadas de El Comisario, que aí están, e algúns dibuixos que tamén aparecerán nos últimos números del Comisario. El herido, por exemplo. Este foi un dos 3 ou 4 dibuixos de Souto que apareceron, eu creo que centos de veces, porque aparecían en canto boletín de campaña había por aí, e algunhas veces no mesmo boletín varios números seguidos. É un dos dibuixos que máis ven nas hemerotecas, non? E é curioso porque é un dibuixo, que transmite unha humanidade, non é sórdido no sentido de que é dramático, pero transmite un momento de como se di, de solidaridade, de cohesión. E son dibuixos que ao final acaban tendo moito máis éxito, pois ao mellor que outros máis triunfalistas, máis simbólicos, como pode ser isto. Moi ben, aproveito este momento para que fagamos unha pequena comparación con outros dibuixantes e aproveito porque este álbum era moi representativo. Había varios dibuixantes que non sei se vos parecerán moi próximos ou pouco próximos a Souto. Eu creo que é moi discutible, moi interpretable, pero está ben. Rodríguez Luna tiña un grafismo moi parecido, era máis insistente, era moito máis sórdido e menos realista. Rodríguez Luna tiraba moito para o surrealismo, e aparece con estes dibuixos, non os collín todos, pero collín 3 del, en este mesmo álbum, Los dibujantes de la guerra de España. Este Miguel Prieto, que aquí non se diferencia, aquí non se distingue moi ben, pero sí que quizá de todos eles é o máis próximo a maneira de facer de Arturo Souto, sobre todo compositivamente. Mulleres escapando nunha cidade bombardeada, tamén deste mesmo álbum. Eduardo Vicente, que aínda que aquí non aportou un dibuixo, sino unha acuarela, tamén tiña unha factura bastante familiar con Souto, con as estampas de Souto, Eduardo Vicente, e despois outros que sí, claramente, pois tiñan bastante menos que ver, non? Como Pujol,
que era un dibuixo caricaturizado, aínda que quizá non tan sórdido como este outro tipo de caricatura de Francisco Mateos. Francisco Mateos, que comentei antes, estaba nese momento vendendo con moito éxito un álbum que este, El sitio de Madrid, de onde se colleron estas dúas estampas, a de alá creo que se titula Música italiana e a outra, seguro que o teño por aquí anotado, no, así que nos quedamos sin sabelo, porque non recordo todo isto. Ben, diredes vos, bueno, estas últimas, por exemplo, non se parecen prácticamente nada ao que estaba facendo Arturo Souto. Poida que non, pero había cousas a moita máis distancia, como por exemplo isto. E unha proporción moi grande dos dibuixantes neste momento non estaban facendo dibuixos como Arturo Souto, senón que estaban facendo isto, cartelismo. Cartelismo moi influído polo cartelismo ruso. Estos son de Bardasano, e isto sí que para min ten moi pouco que ver co que estaban facendo estes outros dibuixantes. En contraposición, aquí temos, por exemplo, un exemplo de unha lámina de cada un dos álbuns de Castelao de Guerra, os dous primeiros dibuixados ali na Casa da Cultura e o terceiro, pois, a cabalo entre Valencia e Barcelona, e donde non sei se notades, polo menos gráficamente, unha evolución tamén bastante marcada. Castelao era moi caligráfico, era moi de dibuixar, moi de perfilar as figuras, presentalas completas con un fondo ben definido e despois colorealas con esmero, digamos, así está feito o álbum Nós. E nestes momentos, pois para él debía ser cómodo este tipo de dibuixo e Galicia Mártir está feito desa maneira. Sin embargo, Atila en Galicia, solo 2 meses e medio despois de Galicia Mártir, xa se deixa levar a outro terreno e di, bueno, vamos a facer unha cousa un pouco máis libre, un pouco máis expresionista, un pouco máis a pinceladas, e fai Atila en Galicia, donde xa o dibuixo non é o que rixe. É certo que as figuras están, digamos, ben perfiladas, pero, bueno, xa non caligráficamente, senón un pouco máis buscando a expresividade das pinceladas. E no terceiro álbum, Milicianos, realmente tamén se destapa un pouco, o dibuixo casi se perde, os volumes das figuras casi se perden, son máis atmosféricos, moito máis texturados, e eu, polo menos, vexo nesto unha influencia de Prieto, Rodríguez Luna, Souto, etc., hacia Castelao, é dicir, unha persona que nese momento ainda tiña a capacidade de deixarse levar a terrenos que nese momento pois parecía que cumplían mellor a función expresiva e comunicativa que o mellor un tipo de dibuixo onde él se sentiría máis cómodo. Moi ben, dibujos de la guerra. Mes de xuño, xullo, a ver, en xuño, finais de maio e en xuño foi a exposición de Souto, tamén na Rúa da Paz, e o álbum saiu enseguida, debo sair a principios de xulio. Perdonádeme a cuestión dos datos, fai 30 anos cando fixen todo isto, tiña un montón de datos clarísimos na cabeza, e agora, pois, moitos bailame. Pero, bueno, dibuixos da guerra. Estes dibuixos non apareceron nos boletíns, salvo un par de excepcións, porque Souto, digamos, que os tiña como traballo propio. Eso sí, neste momento aceptou a proposta de Edicións El Comisario de García Maroto para publicalos como álbum. Naturalmente, unha parte da recaudación pois era particular del. Dibujos de la guerra. Este casi é excepcional porque non aparecen figuras, pero, bueno, ao mellor tamén foi feito a propósito así para a portada, e despois era unha colección de 12 láminas. 12 láminas soltas, non como aquí que están encuadernadas. Estos eran láminas soltas, igual que algunha edición de Galicia Mártir. Unha curiosidade tamén é que na edición de 1977, védelo, 3 destas estampas aparecen invertidas. Unha delas é esta non, pero despois estas outras dúas sí, aparecen invertidas.
A ver, o original é este. Como o sei? Pois claro, eu, ante a dúbida, mirei máis de unha primeira edición en Salamanca e Madrid. E, efectivamente, eran láminas soltas. E Pérez Contel, ademais, contoume que Souto mesmo as ordenara. Tamén dixen eu naquel momento, recordo, dixen, bueno, se as ordenaba, pero eran láminas soltas, a ver, a orde tampouco debía influir excesivamente. Pois o que sí, digo como curiosidade, o que sí debía ter a edición original en algún momento era unha numeración das láminas por detrás ou algo, porque, sin embargo, aínda que 3 láminas están volteadas, a orden das láminas desta edición coincide exactamente coa de as 2 das 3 copias que vin, porque unha non estaba ordenada, que estaban ordenadas e numeradas en Salamanca. É dicir, que Seoane sí que debía ter saber e respetou a orden das láminas. Pero parece curioso eso, non? Que se volteasen. Pois no momento de imprimila, supoño que se microfilmaron, e nese momento cabe a posibilidade de que o momento da impresión pois salga invertidas. Pero, bueno, non deixa de ser tampouco unha curiosidade. Vale. Vemos algunhas máis. Como vedes, teñen moito traballo, moito detalle, bueno, referencias á defensa de Madrid, a algunhas datas específicas, non? A independencia, 1808, 1936. UHP, Unión de Hermanos Proletarios, que foi unha das siglas que máis aparecen nos dibuixos de Souto. El non militaba realmente nestas cousas, pero simpatizaba con casi todos, non? Seguía, digamos, a postura de Rafael Dieste, que intentaba, digamos, armonizar con todo o mundo e ao final dabanlle paus de todas partes. Moi ben, pois creo que acaban por aquí. E pouco máis me queda que enseñar. Isto, por exemplo, Los campesinos españoles en la guerra, 2 litografías que apareceron nunha das revistas máis importantes do momento, Nueva Cultura, dirixida por José Renau, e, sen embargo, as reproduccións son horribles, vamos, é que casi non o ves. É dicir, vedes o mal que se ve o contraste nesta lámina, pois aí, así está, nos exemplares orixinais dese ano. Esta, ademais, é unha litografía das que veremos despois da Fundación Pablo Iglesias. E aquí sí, en Madrid, Cuadernos de la Casa da Cultura, pois hubo un número tamén en xuño, maio-xuño, donde apareceron 3 litografías que sí que se ven bastante ben. Son estas 3. Un guerrilleiro morto e esta, non? Que vos sona se recordades unha acuarela que mostrou antes Ramón, afirmando, non sei se moi tajantemente, que estivo exposta en París no ano 37 e que pode ser, aínda que eu teño bastantes dúbidas. Pero, bueno, deso falamos agora. A min esta é unha das que máis me gustan. Casi é o meu dibuixo predilecto de Guerra de Souto e tamén o foi de algún crítico moi exixente, como Ramón Galla, que chegou a referirse a dibuixos como este, vistos no escaparate da Casa da Cultura, donde se expuxo á venda, dicindo que, como era? Bueno, é moi sinestésico todo, non? Dicindo que era un silencio brutal, moi sonoro o que se vía en láminas como esta, non? Parecía sentir o bombardeo, pero non no estruendo da bomba, sino ese silencio que queda despois, a figura correndo, non? Bueno, a min gustame realmente moito. Este é un edificio tamén na Rúa da Paz. O outro hotel queda, digamos, 2 mazáns máis alá. Aquí foi onde fixo Souto a súa exposición. Bueno, eu recuperei da prensa de Valencia bastantes textos do momento da exposición de Souto. Unha exposición individual. Tamén hai un erro por aí persistente que di que había unha exposición colectiva. Non, foi unha exposición de Souto. Non se chamou Pintura e dibujos de la Revolución. Eso foi o título de un artigo de Fernández del Valle aparecido a raíz desta, pero foi simplemente unha exposición individual. Bueno, por aquí pasou todo o mundo. Por aquí pasou o general Miaja na súa visita a Valencia, o defensor de Madrid. Por aquí, non sei se...
é que hai excesivas cousas das que poderíamos falar a raíz desto, pero, por exemplo, hai un pasaxe moi bonito nas actas do Congreso Castelao donde non sei se Arturo Cuadrado, non, bueno, alguén describía, e está recollido nas actas do Congreso Castelao, alguén describiría a tarde da inauguración da exposición de Souto como unha especie de procesión de personalidades dende dúas manzáns máis alá, dende a Casa da Cultura, chegaba por aquí e iban Siqueiros, Machado, Miguel Hernández, Castelao e tal, e iban a ver a apertura da exposición de Souto. Bueno, pois foi aquí, curiosamente, meténdose pola esquerda, na calle de Comedias, 6 ou 7 edificios máis alá, vivín eu nun colexio maior un par de anos, xusto antes de interesarme por estes temas, non? Moi ben, esta foi a aportación de Souto a Madrid, álbum de homenaje a la gloriosa capital de España, que foi o álbum de dibuixos que máis se vendeu na República, pero porque coincidiu coa exposición de París, e vendéronse miles e miles de exemplares en París. A aportación do Souto era avanzadillas en la meseta, unha acuarela, como podedes ver. E nada, as que digo eu, as litografías da Fundación Pablo Iglesias, que polo que estou deducindo, algunhas delas están xa no Museo de Pontevedra. Bueno, vamos a ver, estas litografías eu non nos coñecín nun primeiro momento, pero cando saleu no 85, ao mesmo tempo que meu libro, o artigo de Xoán Ramón Gamonal, que curiosamente na súa primeira páxina pon con isto xa na imprenta en termo de que acabo de salir un libro titulado 1937 Castelao e Souto en Valencia de Pablo Porta, que non podo consultar. Bueno, pois nesa ponme sobre a pista tamén destas litografías. Unhas litografías de Souto eu vinas no Arquivo Histórico de Salamanca, e resulta que o dato tampouco era correcto. Un día eu pasei por Salamanca e quixen ver estas litografías. Cando por fin me entero de que esas litografías, de que no artigo de Gamonal non decía exactamente no Servicio Histórico de Salamanca, sino de Ávila. Bueno, pois escribo ao Servicio Histórico que dependía de Salamanca, curiosamente, pero de Ávila, e resulta que din, sí, están ali. Estiveron ali todos estes anos, pero no Servicio Histórico de Ávila había un almacén específico, digamos, para as obras gráficas de guerra da zona nacional e outra para a zona roxa. E o da zona roxa estaba descaradamente moito peor conservada ou cuidada que o da zona nacional. Por iso estas litografías nas miñas fotografías aínda se ve claramente que se gardaban dobladas. Esa doblez moi visible xa non as vin na tua diapositiva. Verás, cando eu andaba nesto, entre Salamanca e Ávila, xa estábamos preparando o catálogo da exposición do 97-98 en Coruña, inaugurouse xa no 97, sí, as conferencias foron no 98, e entón Carlos Valle tiña moito interés nesto, e non te preocupes que eu acabo vendo onde está isto, porque ademais coas imaxes que tiñamos xa de algunha delas, tiña moito interés. Xa daquela Carlos decía, como poida, fagomo que en algunha destas cousas, coas litografías, con non sei que, tal, vale. Ao final, en Ávila, resulta que estaban depositadas na Fundación Pablo Iglesias, de Madrid. Total, que ao final dei con elas, dei coa referencia e ala lle pasei a Carlos Valle con, ademais, varios dos libros ilustrados por Souto que vos mostrei antes, pois tamén os localicei, teño por aí ainda a correspondencia, mandeille. Pois mira, aquí tes estas referencias. Ainda era a principios do 97 e formaron parte da exposición. Ao final pedíronse a Fundación Pablo Iglesias e non sei se daquelas se restauraran ou se arreglaran algo. Xa se notaba moito menos a doblez, tal como estaban, pero creo que ainda estaban coa doblez visible. Estas litografías, a ver, eu non o podo saber, pero bueno, creo que estas litografías tamén estiveron na exposición de Souto en Valencia, igual que os cadros que se atoparon no estudio de Sabina.
Os cadros que se atoparon no estudio de Sabina non saliron de ali, pero Souto quería leválos a Bélxica, porque xa tiña algo apalabradas algunhas exposicións. Entón, como eran algúns cadros un pouco grandes e non podía levar todo consigo, Pérez Contel di que os coñecía moi ben os dous, díxome, non, quedaron no estudio de Sabina, pero xa preparados para, despois, en base, digamos, mandalos. Pero é que en canto Souto chegou a Barcelona, os nacionales colleron a zona toda de Castellón. Total, traslado en camión a Barcelona xa imposible. Por submarino. Os cadros de Souto iban a ir por submarino de Valencia a Barcelona. Pero despois houve máis problemas técnicos e aquí se quedaron. Vicente García díxome, cando falei con el, realmente non había nos 15 cadros, creo que eran, solamente un tiña tema de guerra, que era un camión con milicianos. Bueno, tamén ten a súa curiosidade. Entón, vamos a ver. Souto deixou en Barcelona varios cadros ao concurso nacional de pintura, dibuixo e grabado convocado no ano 37, a etiqueta pon ano 37, pero que se montou nun baixo da Plaza de Cataluña en abril do 38 e non se abriu ao público por problemas técnicos hasta, creo que, agosto ou setembro do 38. Entón, esa exposición por fin fíxose. Tamén mandou cadros para a exposición de París. Sí, porque de feito temos listados de catálogo, de catalogación desa exposición, donde se nombran non unha a unha, 9 obras de Souto en catálogo e donde se sabe que 3 estaban expostas o día da inauguración. Obras xa expostas en Valencia? Probablemente, tampouco importa, pero probablemente. Sin embargo, esas obras estaban perdidas cando eu fixen o meu primeiro traballo. Os camións que volveron de París coas obras todas da Exposición Universal do pabellón español, cando se desmontou, desapareceron, non se sabe onde chegaron. Viñan para Barcelona, había un libro que vos sonará de Fernando Martín Martín, El pabellón español de París, había un libro publicado nos 70 e moitos, 80, donde se decía que, bueno, que onde estarán esas obras. Había varias sospeitas, todas en edificios de Barcelona, pero resulta que donde máis, donde máis lóxico, mellor, era que estivesen, pois non se buscou. Nos baixos do Pazo de Montjuïc, de repente, no ano 70 e cando foi isto? Non moito despois, no final dos 80, creo que foi, non? No 88. No Pazo de Montjuïc resulta que se vai a facer unha reorganización dos espacios de almacenamento de obras e tal, e había ali unha serie de embalaxes de cadros e tal, e cando empezan a decir, bueno, a ver, que é isto e a onde o levamos, empezan a aparecer as etiquetas da Exposición Universal de París de 1937. Pero non só desa exposición, de dúas máis, sobre todo de unha que era a exposición, o Concurso Nacional de Pintura, Grabado e Dibujo de 1937, que se celebrou en Barcelona no ano 38. Entón, no catálogo de obras admitidas desa exposición aparece unha litografía de Souto titulada El herido. A ver, só hai 2 dibuixos de guerra que eu coñeza que se poidan titular El herido. Un era un dibuixo a pincelada que apareceu en moitos boletíns e outro é esta litografía. Probablemente esta litografía sí que estivo na exposición de Barcelona, pero tamén hai un pouco de baile de datos cando se tratan estes fondos de Souto aparecidos en Barcelona. A ver, o máis probable é que estes cadros que apareceron de Souto en Barcelona non estivesen en París. Estaban presentados no 37 en Barcelona, estiveron guardados, estiveron expostos no ano 38 e non se soupo nada máis deles hasta que apareceron xunto con algúns dos que regresaron de París no ano 88. Pero máis datos. Carlos Rellero, que tamén
se ocupou do período de Roma no catálogo da exposición, e sí que, tipo, diante do que me quito o sombreiro, porque sí que é un señor investigador, tamén se pateou todos os arquivos, mirou legajos, mirou de todo, en Roma, en París, en Bruselas e todo. Ese señor proporcionoume datos de cartas dos embaixadores españoles en Bruselas, en París e eso, que falan de que Souto no ano 38 solicita ao Ministerio que as súas obras do pabellón español de París non volvan a España, senón que, como non as cobrou, que se siga considerando que son súas e que se lle envíen a Bruselas, donde vai abrir unha exposición inminentemente. E hai unha carta, que tamén teño copia dela por aí, do texto, donde se lle concede. Donde se lle concede, é dicir, as obras de Souto do pabellón español de París marcharon a Bruselas. Entón, estes dous exemplos, Milicianos nun interior e Nova Familia, teñen a etiqueta detrás no bastidor da exposición de 38. Por tanto, estiveron en Barcelona e non estiveron en París. Vale. Sin embargo, a que enseñaches ti, poida que sí. Por qué? Porque procede de un fondo de Bruselas. Entón, se estivo en Bruselas esa acuarela, que ademais é o mesmo tema dunha litografía que enseñei antes, se estivo en Bruselas, sí que é posible que sea unha obra do pabellón español de París, que pasase para Bélxica e que despois, na exposición do 97, digamos, se recuperase, se comprase, etc. Xa é a miña última diapositiva, non? Simplemente decir, porque me gusta facer este tipo de observacións. Vicente García, remóntome ao señor que comprou e restaurou os cadros de Souto máis coñecidos neste momento, os que están na colección Adriano Márquez de Magallanes, os que están no Museo de Carlos Maside, etc., que son os cadros que se atoparon en Valencia e que non puderon ir a París e a Bélxica, que me dixera, só había un cadro de tema bélico e era un camión con milicianos. Fixadevos a curiosidade de que despois nos catálogos de Art contra la Guerra, con aqueles fondos que apareceron en Barcelona e todo isto, se titule a este cadro Autobús con milicianos. Onde está o autobús? Hai que mirar moi rápido para confundir as ventanas daquele edificio con un autobús, pero é o único que se me ocurre. Onde vemos os milicianos? Pois eu creo que, efectivamente, o volquete dun camión. Digo isto porque moitos dos erros que a min me dificultaron o traballo e que fun correxindo ao largo dos anos e todo isto, son simplemente porque unhas persoas teñen unha capacidade de observación mellor que outras, efectivamente, porque algunhas cousas parecen moi evidentes. Neste sentido, tamén nos rimos bastante no Parque da Ciudadela, onde estaba a copia, porque na exposición de 38 aparece esta litografía, non esta copia, naturalmente, outra, donde nun catálogo de Art contra la Guerra, alguén, eu non sei se foi Josefina Alice, alguén que comisariou algunha daquelas exposicións, pois poñía Souto presentou a exposición en París, decías, e presentou dous cadros, non sei que, e el herido. Eu cheguei ali e dixen, vamos a ver, pero eses fondos, eses cadros en París non deberon estar. Outra, tédelos vos aquí. Outra, destes 4 cadros e un par de dibuixos que tedes, cal pode ser el herido? Non será esta litografía. Decían, pois parece evidente. Pois sería de agradecer moitas veces unha visión un poquinho máis tranquila das cousas, non? Simplemente observalas, porque a mitad dos erros seguramente pois non se producirían. Bueno, e con isto acabei. Aplauso merecédelo vos, porque no terceiro turno de intervención que o meu acabades de chapar nada menos que 140 diapositivas.